Ola, bos días, eu chamo Claudia Marzó Míguez e hoxe vou vos falar do libro 3.14.16. 3.14.16 é un libro escrito por Rocío Leira, unha escritora galega coñecida maioritariamente polas súas obras Veleno de familia, A afogada, Universo Pitágoras ou Circuto para dous. Este libro trata sobre un profesor de universidade que traballa na Facultade de Matemáticas. Un día recibe un correo electrónico dun enderezo descoñecido que pon xogamos. Seguido diso, unha foto do asasinato que se cometera uns días antes no campus do estudante doutorado en Matemáticas Óscar Luzán. Un día, Silvia tropeza na cafetería e derrama o seu café sobre o profesor. Este cabrease moitísimo, pero ao tempo descúlpase e confesalle todo o que sucedera co correo. Xuntos deciden investigar o asasinato seguindo as pistas que lle deixa o asasino ou asasina que están en forma de enigmas e acertixos matemáticos. Conseguirán resolver o misterio? Para sabelo, tes que ler o libro porque eu non podo contarche máis. Para min, o meu personaxe favorito foi Silvia porque pareceme unha persoa moi intelixente e moi decidida que sabe o que quere e non ten límites para conseguilo.